Saúdos, benvidas e benvidos a Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. Imos repasar as tres regatas do sábado 6 de xullo, a xornada na que a Liga Femenina e a Liga B arrancaron os seus calendarios e a Liga celebrou a súa segunda cita. Comezamos pola Liga B, na 19ª bandeira Concello da Pobra. Os 6 equipos que esta campaña compiten na segunda división masculina estrearon o seu curso nas augas da Pobra do Caramiñal. A regata, como sempre neste campo, disputouse a 6 longos. Primeira quenda, Concedeira polo carreiro 1, Salgado Perillo polo 2 e a filial de Bueu Ximei polo 3. Na segunda ceaboga, Cedeira virou 2 segundos por diante dos do Morrazo. Igualdade entre dúas das novidades este ano na Liga B. E terceira marchaba Salgado Perillo, con problemas nesta virada. Cedeira está de volta na Liga Galega de Trañeiras despois de tomarse unha temporada de descanso e regresou con forza. A filial de Bueu Ximei non puido seguirlle o ritmo, 17 segundos de diferenza o inicio do último longo, que finalmente sería case de medio minuto na meta. Triunfo de Cedeira na primeira quenda, a filial de Bueu Ximei entrou segunda e Salgado Perillo, lonxe das outras dúas trañeiras, rematou terceira. Soltaban estacha as tres embarcacións da segunda quenda con Puebla, os anfitrións no carreiro 1, Ribeira remou polo 2 e a filial de Chapela Uofco polo 3. Os locais perderon a pasada temporada o seu posto na Liga e non puideron empezar de mellor xeito esta nova etapa. Chegaba Puebla ao remate a segunda virada, encabezando a súa quenda e ademais mellorando en 5 segundos o tempo de Cedeira. Segunda posición para a filial de Chapela Uofco e como terceira desta serie executaba a ceaboga Ribeira. Tanto ribeirenses como redondeláns repiten participación esta campaña na Liga B. Liderando esta quenda sempre Puebla, a tripulación patroneada por Víctor Fernández seguía ampliando a súa vantaxe. O remate do cuarto longo tiña 10 segundos de marxe sobre a filial de Chapela. Ribeira non conseguía botarlle a luva aos de Redondela. Puebla acariciaba un triunfo histórico porque nunca se adxudicara a bandeira que organiza. Os locais non se puderon relaxar para mellorar o tempo de Cedeira, aínda que comezaron o último longo con 8 segundos a seu favor, finalmente rebaixárono por menos de 3 segundos. A filial de Chapela Uofco logrou a terceira posición na bandeira e Ribeira a quinta nesta apertura da Liga B. Victoria moi especial para Puebla. Houbo que agardar a 19ª edición para que a bandeira Concello da Pobra quedara na casa. Ademais, camisola de líder, un mallot para o que tamén presentou Cedeira a súa candidatura. A verdad que moi contentos, despois de un ano parados, tocounos primeira tanda, houve momentos de dudas, houve momentos de incertidumbre, xa o tiñamos falado, que pasara o que pasara, esta regata era de paso, pero sí, eu penso que podemos estar para loitar con varios. Hoxe somos as 14 persoas máis felices deste pobo, é a primeira vez que se gaña a bandeira do Concello da Pobra en Pobra, así que sí, hoxe facendo historia, unha traíña moi xove e moi contentos polo resultado de hoxe. De momento o obxectivo é asentar o proxecto e despois, pois, nun futuro, sí, claro, volver a Liga. Tempos da bandeira Concello da Pobra, con Cedeira máis rápida na primeira quenda e Puebla na segunda. 2 segundos e 8 décimas foi a diferenza entre as dúas. Terceira, a filial de Chapela Uofco. Cuarto posto para a filial de Bueu Ximei. Quinta, Ribeira. E sexta, Salgado Perillo. Mesma orde que a clasificación xeral. Sobrevoamos cesantes no Concello de Redondela para desfrutar das mellores imaxes da primeira xornada da Liga Femenina e da segunda regata da Liga A. A bandeira femenina cesantes Concello de Redondela celebrou a súa segunda edición con 2 quendas lanzadas. Chapela Uofco, a defensora da coroa, dominou a primeira manga e cesantes a Megrove Cefical a segunda. Aí se cruzaban as dúas embarcacións máis rápidas sobre as augas da Ría de Vigo. Esta tarde de remo nun escenario único, con imaxes espectaculares diante da illa de San Simón e da Ponte de Rande, puido seguirse en directo a través da segunda canle da Televisión de Galicia. Salgado Perillo realizando unha das 5 viradas. En pleno esforzo, Mugardos a Cabana de Ferrol e Rianxo xunto a Castropol.
a novidade esta temporada na Liga Feminina e a filial de Cabo da Cruz. E a revelación apunta a ser Cesantes Amegrove Cefical, segunda clasificada nesta xornada inaugural. As mulleres medíronse por primeira vez esta campaña, mentres que os homes da Liga A, aquí os temos en acción, volveron verse as caras despois da contrarreloxo de Narón. A 39ª edición da bandeira Concello de Cesantes ofreceu moita emoción en todas as súas quendas. As dúas primeiras foron lanzadas. Muros Esteirana remontaría na primeira e na segunda comezou con moita forza San Bertolomeu Fandicosta, a quen se lle acabaría facendo algo longa a regata. Moita exixencia polos 6 parciais e polas condicións sempre particulares do campo de Cesantes. Só hai que recordar o que aconteceu aquí hai 2 anos, cando a Bueu Ximei se lle escapara un título da Liga A que semellaba ter no peto. Meira veríase superada finalmente por Rianxo e o tempo da Virse da Guadalupe melloraron as 4 embarcacións da quenda de honra, é dicir, Chapela Uofco, Castropol, Tirán Pereira e Ares. Os da Santolalla chegaban como líderes e dende o primeiro longo marcaron a pauta. Por detrás, como vemos, o remate do primeiro longo, Tirán Pereira e Chapela Uofco pugnaron un duelo cheo de alternativas pola segunda posición e Castropol sufriu ata o final para rebaixar o rexistro de Rianxo. As 3 quendas resultaron moi entretidas para o espectador e iso que Ares non deu ningún tipo de opción ao resto de equipos. Todas estas traiñeiras, tanto as masculinas como as femeninas e ademais as da Liga B, compartirán campo de regatas na seguinte cita do calendario, de novo no Concello de Redondela, pero nesta ocasión en Chapela. As regatas de Cesantes serviron para confirmar que os equipos que o ano pasado se fixeron cos títulos están moi fortes. Ares sumou a súa segunda vitoria da temporada e Chapela Uofco estreou a súa conta de triunfos. Aquí temos a entrega da bandeira e da camisola da líder da Liga Femenina para Remeiras Veretes. Os outros gañadores, Ares, ratificando en Cesantes que volverán ser o rival a bater na Liga. A celebración da embarcación da Santolalla, e aquí están os tempos da bandeira femenina, a victoria na primeira quenda de Chapela Uofco e na segunda de Cesantes Amegrove Cefical. 49 segundos de diferencia entre as dúas, terceira Rianxo, cuarta Cabo da Cruz, quinta Mugardos a Cabana de Ferrol, sexta Castropol e séptima Salgado Perillo. Si está tamén a Xeral. E na bandeira masculina, Muros Esteirana impúxose na primeira quenda, na segunda Rianxo e na terceira Ares. A victoria de Ares con 16 segundos sobre Chapela Uofco, Tirán Pereira terceira, e despois por 51 centésimas Castropol superou a Rianxo na loita polo cuarto posto e na Xeral, primeira Ares, segunda Tirán Pereira, igualada a puntos con Chapela Uofco. Isto foi todo, ata a vindeira edición de Soltando Estacha.